Ola, eu son Melina López, quero darlles a benvida a unha nova entrega de Diálogos Bacán, unha iniciativa promovida pola Fundación Vázquez Cereijo and Nikitic, que pretende devolver a práctica da tertulia o seu concepto tradicional, unha reunión de xente que fala arredor dun tema. Como xa mencionamos na primeira edición destes diálogos, as conversas versarán arredor dun tema principal que é o Lugo do futuro e atoparemos algunha idea interesante para poder aplicar. Nos centraremos tamén nesas deficiencias que poderemos atopar e que se cadra foran de interese para poder mellorar. Xunto co meu compañeiro Paco Nieto e os tres convidados que hoxe nos acompañan, trataremos hoxe o tema concretamente do medio rural e o despoboamento. Paco, se te saben presentar os nosos convidados. Encantado, Melina, encantado. Bueno, pois hoxe, para tratar este tema que probablemente non sexa moi a fondo, polo denso que pode ser, de seguro que volveremos a él, pero vamos a, polo menos, dar unhas pinceladas importantes. A miña dereita está José Manuel Rus, que é un home dinámico, tan dinámico no seu traballo, no seu quefacer, no seu pueblo, en Muimenta, que é o xerente da célebre Moesmo, que xa 40 anos de vida é o que leva esta feira, que logo en algún momento nos explicará o que fan, o que pretenden e de cara ao futuro. O seu carón está José Ángel Santos, que é gandeiro, digo ben, pero aparte de todo eso é o alcalde de Friol. Alcalde de Friol é deputado provincial na Deputación de Lugo, que de seguro xa falaremos tamén de iniciativas que tuvo no seu momento e que van a ter, ou poden, ou deben ter, unha repercusión importante de cara no mundo rural. Tamén nos acompaña Manuel Sandamil Cabana, que ven ser o presidente de Africor. Africor é a Asociación Frisona de Control e Rendemento. Corríxame se me equivoquei no acrónimo de... Sí, no, perfectamente. Perfectamente. Pois naide millor que para falarnos de algo tan do rural como pode ser o tema gandeiro. Pero iremos afondando pouco a pouco. Melina. Pois eu querería comezar cunha pregunta así que lanzo aire, a ver se algún se atreve a contestar ou quere empezar por aí. Hai un dato dun estudio da Universidade de Santiago de Compostela que di que nos primeiros anos deste século XXI máis de 380.000 persoas abandonaron o rural neses inicios de século. Eu quería preguntar se o que buscamos é, como di Venancio Salcines, que é un empresario e un economista, o que buscamos é unha Galicia que sexa un deserto verde. Como vedes vos? Non sei quen quere comezar libremente. Sí, sí, claro que sí. Bueno, eu creo que eso, por sorte, mudou nos últimos anos. Sí que é certo que posiblemente a pandemia que sufrimos hai 4 anos, 5, axudou a que a xente das cidades, das grandes urbes, viran que había outro modo de vida, outra forma de vivir a través do medio rural e eu creo, podo dicir que a día de hoxe a xente non escapa do rural, todo o contrario. De feito, bueno, eu falo, polo que me toca, no Concello de Friol, no ano 18, levamos crecendo en poboación. Nós somos un concello eminentemente rural, vivimos prácticamente do sector primario, ainda que sí que é certo que nos últimos anos tamén forma parte como motor da economía local o sector empresarial, pero sí que é certo que probablemente, sobre todo a xente moza, eso está a mudar, por sorte, para o rural de Galicia. É verdade que hai territorios do interior de Galicia que é moi difícil que crezcan en poboación, pero sí que é certo que nos municipios que están en torno a cidades ou que están en torno, que colindan con municipios maiores de 15-20.000 habitantes, pois tamén creo que pode haber unha posibilidade de vivir e creo que o camiño que están aplicando outros municipios e tamén desde a Xunta de Galicia pois vai nese sentido, non? De que o rural temos que cuidalo para que a xente o vexa no exterior como un modo de vida que probablemente sexa, desde o meu punto de vista, o mellor que temos nestes momentos. Comparten os invitados
apreciación que acaba de decir José Ángel Santos. Sí, en grandes rasgos sí que é verdade que desde que pasou a pandemia si se nota que a xente regresa aos povos. Si é verdade que hai, eu creo que aí concordo con el, moita máis concentración nos concellos cercanos, pois, falando de Lugo, a Lugo cidade, pero si é verdade que durante moitísimos anos esa xente, antes da pandemia, marchou. Hai moita xente que asentou a súa vida no urbano, falando de Lugo, pois, ao mellor en Lugo capital ou en algunha cabeza de comarca, e iso foi facendo que os povos perderan poboación e a súa vez foran perdendo negocios que vivían ao redor do sector gandeiro, non? Un concello ou un pobo tiña as súas tendas de comida, de roupa, de calzado, e esas tendas, moitos da esa xente foise xubilando e non está habendo un relevo, non? Entonces, sí que é verdade que esa xente está volvendo, moita xente ao rural, pero tamén temos que acompasalo de que haxa negocios e unha serie de servicios para ter unha vida ali e asentala dunha maneira decente, non ter que escapar a facer as súas compras ou a súa vida ás cabezas de comarca ou a capital de provincia. Sandamén? Sí, máis ou menos tamén comparto un pouco as opinións que dan tanto José Manuel como José, que bueno, é certo que igual nos últimos anos a raíz da pandemia si se asentou unha miña máis de xente no rural. Si é certo pola parte que me toca a nivel da gandería e todo eso, pois que si houbo un baixón importante nos últimos 10, 15 anos en canto ao número de familias que vivían directamente do agro e da gandería, que houve moi pouco relevo xeneracional en moitas etapas destes 10 anos, pero bueno, a día de hoxe, polos datos máis ou menos que temos de Africor, de control leiteiro e tal, pois sí que a xente moza pois volve a ter un pequeno impulso de cara a quedarse na casa, nas súas modo de vida, nas granxas. Tamén é certo que o modo de vida das ganderías de fai 10, 15 anos a día de hoxe pois tamén mudaron. Creo que a día de hoxe, por a tecnoloxía que temos e o que se avanzou nese medio, tamén axuda moito a que os mozos poidan ter un modo de vida máis digno, con máis tempo libre tamén, que tamén é de estima, e que, bueno, pouco a pouco pois vanse asentando, pero, bueno, directamente son moitas menos as familias que viven directamente da ganadería que fai 20, 25 ou 30 anos. Dá impresión, non sei, escoitando as intervencións dos tres convidados que temos hoxe, probablemente a coincidencia de que os tres teñan unha relación máis ou menos directa, evidentemente co mundo rural, pero basicamente co sector gandeiro, que pode ser limitado. O mundo rural tense que limitar ao sector gandeiro. Algo apuntaba Rus de que había que espallar un poquinho algunhas ideas, pero digo eu, si o sector gandeiro está ben cuidado, ben atendido, o sector agroalimentario, por exemplo, o de iniciativas, é que a min ocurreseme ahora mismo a Faba de Lourenza, non sei, hai moitas feiras, outro tipo de feiras, non, que van moito máis alá. É necesario facer fincapé aí para atraer máis a xente? Bueno, creo que esa é unha posibilidade, non? Crear sinerxias a través de todo o sector primario, que conleva pues, moita infraestructura, moito tipo de negocios que pode haber entre sí, pero eu creo que hai moitas máis oportunidades no rural de Galicia que non só o primario. Temos un turismo quizás cada vez que vai aumentando, somos máis visitados, os datos están aí, evidentemente que nos últimos anos Galicia en general pois vai aumentando ano tras ano o número de visitantes. É certo que tamén temos que cuidar, eu estou de acordo en que turismo sí, pero hai que ir con pasos firmes, non como non todo vale, non? Exacto. Bueno, eu vou dicir con outras palabras. Sí, bueno, por eso. Pero, bueno, por exemplo, no interior da provincia de Lugo creceu moito o sector servicios, que non ten nada que ver co mundo do gandeiro. Por exemplo, o Friol. Pues acaba unha empresa de Villagarcía de Arousa de construir unha fábrica de placas solares. É un exemplo que poño, que eu creo que, bueno, o sector agrogandeiro de Galicia pues, é un dos máis importantes que temos en España e vivimos de a maioría das familias do interior, sobre todo da provincia de Lugo, e do interior de Galicia tamén me consta que tamén pode ser así.
Pero eu creo que hai que ser optimistas e hai que ser ambicioso nese sentido, non? O interior de Galicia, o rural, pues, pode ter moitas máis alternativas e moitas máis posibilidades que non sexa só o sector agrogandeiro e temos que enfocalo aí. De feito, creo que na maioría dos concellos teñen o seu polígono industrial que cada zona se vai especializando, se queres decirlo así de unha maneira, nun sector. O que está claro é que o rural non pode só vivir do sector agrogandeiro. Ten un peso específico, eso sí é verdade, pero non se pode vivir só deso, porque entonces a maioría da xente non tería traballo, non? E entonces que moita xente que tome iniciativas e que poida montar as súas empresas nos seus povos, nos seus concellos e ter unhas infraestructuras que che permitan dar saída a ese produto que ti faigas, iso axudará tamén a consolidar a xente dentro do rural, non? E máis, darlles unha serie de servicios. Bueno, Galicia eu creo que é unha terra de oportunidades, que hai moito feito, moito por descubrir e por traballar, depois cada comarca vai un pouco máis enfocada a cada sector do que vive, falaba José do turismo, do que é a gandería, máis da pesca, de outras alternativas, non? Cada zona pois está un pouco limitada a onde enfoca cada un o seu sector, non? E creo que hai moito por traballar aí, por diversificar incluso. No noso medio xa nos últimos anos avanzouse moito, diversificouse bastante, ainda hai moito por facer, e sempre buscar un valor engadido a todo o que faz, non? E creo que nese aspecto pois hai moito por descubrir aínda e por traballar e dar oportunidade para que tamén eses mozos que falábamos antes pois teñan outras alternativas de futuro aparte do que xa temos a día de hoxe. Melina, se me permites, é que hai un dato que os invitados coinciden tamén, non? En Galicia, pero a min gustaría a mellor focalizalo un poquinho máis. Ben en Lugo, ben en Ourense, máis era por aquilo de que a poboación galega está no eixo atlántico concentrada e donde este tipo de sectores, bueno, pues ten menor incidencia, non? Entonces, Lugo e Ourense, se queredes, non? Ou se queren, está un pouco abandonado das administracións de cara a coidar precisamente o sector agrogandeiro en xeral? No, eu creo que non. Sí que é certo que quen tuvo que facer o esforzo inicial foron os propios gandeiros. Cabe destacar que os gandeiros, sobre todo da provincia de Lugo, que son os que máis coñezo, pois fixemos un esforzo importante na modernización do noso sector. Nada ten que ver unha explotación leiteira de hoxe en día con unha explotación leiteira de hai 15 anos. Tratamos de modernizar, de tratar de reducir costes de produción para facer máis rentables a propia explotación. É dicir, que eu creo que, nese sentido, tamén tivemos o apoio de diferentes administracións, tanto da Xunta de Galicia como concretamente tamén do Ministerio. Houve unhas liñas que se foron convocando ano tras ano, que iban tamén enfocadas a esa modernización. Tamén é certo que a maioría con fondos europeos, pero, bueno, eu creo que nese sentido fomos todos da man, tanto as administracións públicas como os propios gandeiros. Era evidente que había que darlle unha volta ao sector, imagino que Manuel me corrixirá se me equivoco, e dentro dos gandeiros tiñamos tamén esa sensibilidade e fixos levos a cabo. Eu creo que hai poucas autonomías, poucas provincias que poden decir que se renovou e se modernizou un sector en tan pouco tempo como foi o lucense, o sector agrogandeiro lucense. Por tanto, eu creo que nese sentido fomos da man todos. É relativamente rápido. Se fixo unha transición moi rápida. Eu levo moitos anos na Moesmo, vin cando eu empecé os principios que ainda se ordeñaban co ordeñador a esta dos 4 tetos, eu digo eu, e hoxe a cousa é totalmente diferente e ves ese traspaso nestas 3 décadas. Si é verdade que decía antes Andamil, que antes había moitas máis familias dedicadas á gandeiría, pero creo que era unha gandeiría que hoxe en día non sería factible, porque moitas eran 4 ou 5 cabezas de subsistencia, eso que tiñas na casa para axudar. Entón, o que comentaba antes o alcalde, que dicir, este proceso que se viu, en onde a xente avanzou moito en tecnoloxía, eso tamén lle permitiu ter máis cabezas de gando e convertirse en unha verdadeira empresa, porque non deixan de ser os gandeiros, de ser empresarios e ser
cunhas explotacións moi grandes que son un gran motor económico dentro de onde viven, non? Pero si é verdade que este tipo de axudas que tiveron das distintas administracións axudou, e sobre todo as inquedanzas que eles tiñan de ir mellorando o seu traballo e facelo máis sinxelo. Sí, estou totalmente de acordo cos dous, non? Creo que fomos da mao tanto os propios gandeiros ou agricultores coa administración, uns sin os outros pois sería imposible, porque realmente as inversións que houve que facer para esta mellora foron moi importantes, e sin esas axudas moito tempo, ainda que a maior parte hai que devolvelas e tal, pero sí que te axuden a dar un impulso ao teu medio de vida. E creo que ese avance en tan pouco tempo pois veu por eso, porque os propios gandeiros vimos que había que traballar e modernizarse para poder ser competitivos, para que poidamos ter un sector pois equilibrado que nos permita vivir del dignamente, e creo que en eso sí fixamos un esforzo. É certo que quedamos moitas menos explotacións, a agricultura aquí pois é xa conxunta coas propias explotacións, non é como a zona de Castela-León ou por aí, que é específica de aí, pero aquí vai un pouco ligada a maior parte dela pois ás explotacións, non? Creo que eso uns sin os outros pois sería inviable, e hoxe pois precisamente por eso somos un referente xa non a nivel España, sino a nivel Europa. Somos unha das rexións de Europa que máis producimos, sétima ou octava, e nos estamos movendo, e que acórdome que fai anos pois había que ir ver a Francia, Holanda e tal, granxas e tal. Hoxe pasa o contrario, teñen que vir a Galicia a ver granxas, a ver como nos modernizamos, a aprender de nós, como quen dice, e creo que eso é porque nos especializamos moito, e tamén coa axuda da administración. Toda esta xente nova que se está incorporando está moi preparada, porque están nos centros de formación que a propia administración ten ou particulares, que fan que a xente que se incorpora pois veña moi preparada, e que eso axude tamén a dar un impulso e a crecer como empresas, non? Aí, o fío do que está dicindo Manuel, eu querería preguntar, non? Estades falando dos rapaces e rapazas que se incorporan ao medio rural. Hai moita xente que está estudiando graus universitarios, concretamente no Campus Terra, non? Especializados en cousas que teñen que ver co medio, como pode ser o forestal ou agrícola. Estamos realmente retendo ese coñecemento adquirido por parte deses rapaces, ou aínda hai moito que facer nese eido? Eu creo que como a todo hai que seguir traballando, e non o que desexáramos ter realmente. Creo que moito si se pode escapar, pero é certo que moito se vai asentando. Antes nombras o sector forestal, que de momento deixamos un pouco de lado, pero que tamén é moi importante para Galicia, non? Creo que en calquera dos puntales que temos hoxe de referencia en Galicia, pois está salindo moita xente nova moi preparada, e que realmente despois, pois o que falábamos antes, fai que as empresas hoxe pois de Galicia en general pois teñan un referente a nivel Europa. E estades de acordo, sí? Sí, eu creo que sí. De feito, en parte, esa modernización que levamos feito nos últimos anos veu das mans desta xente que se incorporaba nas explotacións. Por tanto, o que decía Manuel, esa formación axudou moito a dar ese paso importante na modernización e adaptar as explotacións aos novos tempos e para facela máis competitiva no sector, e iso eu creo que un porcentaje alto debeselle a esta xente que se incorporou nos últimos 10 anos. Se cadra tamén axudaron a convertir o que é o sector nun puntal de industria económica, verdad? Quero decir, xa non ver simplemente o medio como algo de subsistencia, senón como un factor... O que era fundamental para modernizar e para facer máis competitivas as explotacións era que o propio gandeiro viramos as nosas explotacións como empresas. Aí está. E as gestionáramos como tal. Eso foi fundamental para dar este paso. E nos últimos anos, pues, vémoslo como unha empresa. Entonces, gestionámoslo como unha empresa, aparte de verlo como un modo de vida, porque evidentemente que, aínda que viven moitas menos familias das explotacións, hai moitas familias do interior da provincia de Lugo que vivimos do sector agrogandeiro dunha maneira ou outra, tanto directa como indirectamente, pero sí que é certo que, bueno, nos últimos anos, pois, fomos todo da man, tanto o sector público como o privado, e os resultados están, como decía Manuel, hoxe somos un exemplo non só a nivel nacional, senón tamén a nivel europeo. É que eu creo que axudou moito tamén a formación que se dá no Campus Terra, tanto en veterinaria como en peritos ou en calquera outra das
das formacións que se dan aquí en Lugo axudaron a ver o que dicía José, o que non é só o gandeiro, que dicir, que eres un empresario, tes que xestionar a túa granxa como unha empresa para que iso sea rendible, poidas vivir del, xerar emprego, etcétera, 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 ¿no? Entón, eso creo que a formación que se deu axudou moito a dar ese salto cualitativo na xente. Eu creo que esas dúas bases foron primordiales, e hai unha tamén moi importante que fai anos, recordas que che dicían teus pais, no meu caso non precisamente, pero a maioría, que buscaras outra cousa que aquilo que era o último e que buscaras un traballo ou que te formaras para outra cousa. Hoxe creo que eso mudou un pouco porque vemos un modo de vida tan digno como a outro calquera, coas súas peculiaridades, lóxicamente, pero que os pais podemos tranquilamente dicirlle aos nosos fillos que estudien para formarse, e que eso sempre é o primeiro, seña no sector que seña, que estudien o máximo para poder formarse, pero que a súa propia granxa, que foi o que mudou tamén, se volveu unha empresa que ten que gestionar e estar preparado para gestionala como a calquera outra, como a calquera de construción ou de calquera outro sector, non? A verdade é que, escoitando os nosos convidados, aún as sensacións que percibe son basicamente optimistas, non? De cara a mirar para o futuro, pero a mí gustaríame fondar tamén un poquinho, que nos lo explique, e que opinen, obviamente, os invitados, a propósito dunha iniciativa que, corríxame se me equivoco, alcalde, que naceu no Concello de Friol, eso que se deben chamar a permuta de terras, non sei se digo ben. Sí, permuta voluntaria. Permuta voluntaria. Como foi acollido eso? E ten repercusión a nivel máis xeral? Vamos a ver. Cabe destacar que a permuta voluntaria sale da Lei de Recuperación e Ordenación da Terra Agraria que existe do ano 19, se non me equivoco. Era un instrumento que estaba aí dentro da propia lei, pero que non se utilizaba. Para facer máis competitiva a explotación, pois ter a maior superficie agraria desa explotación máis concentrada e con parcelas amplias é fundamental para abatar os costos de recollida de forraxes, etcétera, etcétera, non? Aquí, bueno, hai zonas, Terrachá, pois, bueno, non ten ese problema de minifundio, pero sí que é certo que no interior, máis hacia a provincia de Coruña, pois sí que, bueno, o minifundio existe, non é no nivel da provincia de Ourense, pero sí que, bueno, que cada vez requiere a explotación ter maiores parcelas de superficie agraria. Entón, vimos que había esa posibilidad, ¿no? De que había esa ferramenta aí que non se utilizara e, bueno, pues vamos a poñer aí a ver que pasa, ¿no? A ver se aos gandeiros e agricultores pois acollen ben esta ferramenta, esta posibilidade, unha forma distinta de unificar parcelas. E entón, bueno, pues nunha parroquia, concretamente da parroquia de Arrocha, do Concello de Friol, pois, bueno, presentámoslo un día, eu sabía tiña a información de que había veciños que tiñan interés en facer permutas entre eles e explicámosles como funcionaba o tema de permutas e a partir dese día pues, foi todo rodado, non? Cando iba o enxeñero polas parcelas medindo e o veciño preguntaba ao titular desa parcela que iba a facer, non, é que cambiei a fulanito. Dixo, pois eu tamén quería cambiar, o que pasa con Natal. Non, é que cambiamos e salnos todo gratis. Como sal todo? Sí, paga todo a Xunta. Hasta o registro de propiedade. Entón, claro, o boca a boca, ver que o veciño estaba creando parcelas máis grandes, vendo que quedaba ali aquela zona que non podía quedar ali un pouco aislada, pero se a cambio para aquí, houve permutas a 4. En algún proxecto, na segunda fase, houve permutas que cambiaron entre 4 titulares para unificar parcelas para facer máis grandes. Un exemplo, nunha zona que había 19 parcelas que sumaban entre 19 e 3 hectáreas, quedou unha única parcela de 3 hectáreas como único propietario. Claro, a xente ve eso e din que eu tamén quero. E se sal gratis, temos ese problema nos gallegos ainda, no interior da provincia de Lugo, que se sale gratis, pois eu tamén quero disso. E iso foi unha ferramenta que, bueno, que nós saímos pola cuarta fase, no Concello de Friol, agora está expandida, bueno, xa non só na provincia de Lugo, senón tamén está, ahora mesmo está na Estrada, en Lalín, en Ordes, en Mesía.
Ca mesma técnica, ca mesma formato. Ahora, eso xa o xestiona directamente a Gader. Vale. No noso caso, pois, foi a primeira vez, no 19, foi un proxecto piloto. Va a ver como que resultados daba. Entón, como triplicamos a superficie do que inicialmente pensábamos que íbamos a aglutinar, na segunda fase xa fomos a 1000 e pico hectáreas cada proxecto. Bueno, eu creo que eso pode ser unha ferramenta complementaria ás concentracións agrarias, porque cabe destacar unha pequena diferencia, que isto tamén gustou moito, sobre todo aos gandeiros. A rapidez, a agilidade que ten eso. Porque en cuestión de 4 ou 5 meses, tú podes xa, como gandeiro, traballar a túa nova parcela, xa concentrada. Claro, eso nunha concentración, pois non pasa, porque, bueno, quizás o formato había que darlle unha volta ao tema das concentracións e facelas máis áxiles e máis rápido. Como se ve, por exemplo, de Movimenta ou de Africor, iniciativas como esta? Vou no corrixir un pouco, na Terra Chá hai minifundismo, Ainda hai bastante. Moito menos. Porque vai que ahora me estaba te escoitando e eu, por exemplo, na miña casa hai unha finca que se chama O Ferrado e Os Tres Tegos. E adivina a mensura de calquera das dúas. A miña iniciativa esta xa yo teño comentado, a min gustame, porque a propia xente quen fai os cambios e eles mesmos conocen sobre o terreo cal é a mellor finca, cal me coincide mellor para agrupar a miña. Eso eu creo que axilizaría moitos temas, porque soan só ter parcelas máis grandes, cando os propios veciños se cambian entre sí para facelo máis cómodo, máis pegado á súa granxa ou máis cerca dunha zona fértil, ou que tú tes unhas fincas que non vas a utilizar para nada, pois a mellor irte a unha outra zoa pois, para plantar e ter pois, unha masa forestal para dentro dunhos anos, non? A min esa idea encántame, eu creo que pode ser un camiño moi positivo para ir eliminando o minifundismo que ainda temos en Galicia en xeral, pero en Lugo en particular, e oxalá outros concellos copien esta idea do Concello de Friol, vamos. Eu, bueno, xa conozco un pouco desde o principio, porque xa me había comentado José un pouco cando a lanzaron e tal, e pareceume unha boa iniciativa xa antes de saber o resultado que iba a ter, porque é o que falamos, ao final as concentracións parcelarias teñen bastantes complicacións á hora de executalas. Creo que hoxe xa hai moita na Terra Chá, así que existe o minifundismo, así que probablemente haxa fincas moito máis grandes que noutras zonas, por exemplo, da provincia de Lugo ou tal, pero creo que dependendo da zona onde esteñas, pois tamén aínda que hai concentración, xa se quedan pequenas incluso, porque as explotacións crecemos moito e ao final, pois, o que antes 2 hectáreas che parecía moi tal, hoxe é moi pouca cousa, porque estamos traballando ao redor de 70, 100, 150 hectáreas, e claro, canto máis teñas concentrado todo, pois máis aforras en gastos fixos, non? En costes de produción que ao final, pois, dun ano, pois, son moitos cartos, non? Creo que o tema das concentracións parcelarias sí que lle habría que dar esa volta que dice José, porque toda a burocracia que temos a nivel xeral no sector agrogandeiro creo que é excesiva e os tempos de execución pois son moi largos e ao final a xente tamén cansa. E aínda nos pasa unha cousa, que temos moito arraigo aínda tamén a nosa terra, o que nós temos, e costanos pois dar pasos que ás veces o que che ven imposto pois tampouco é o que realmente acabas de ver e ás veces é o que fala entre veciños e tal, pois acabas arreglando moito mellor o tema do teu suelo, do teu aproveitamento e creo que é unha iniciativa boa e que deberan desde a Xunta, bueno, xa o fai a través do Agader, pois fomentar e traballar un pouco máis nese sentido, non? E tamén funcionan tamén porque os propietarios, é o que decías ti, son os protagonistas. Porque entre eles, evidentemente, asesorados por unha ingeniería, pero eles son os que permutan as súas parcelas. E digo, pois mira, se me daste a mí aquí, eu vouche ali. Se me daste aquela, eu te vouche esta. Pero claro, esta non che chega por superficie, vouche dar un trozo da miña. Claro, falos a eles desde o inicio, protagonistas, entón non hai problemas. É máis, ainda hai unha anécdota. Había 2 veciños que non se falaban. Levábanse mal desde hai moitos anos, xa viña de vello. Pois a raíz do segundo proxecto das permutas voluntarias de Friol, a día de hoxe, son grandes amigos. Home, que interesante. Tamén, a nivel social, pois... Aparte de unificar parcelas, a nivel social tamén son positivos. Sí. Claro. Bueno, falábamos antes ao principio, penso que foi,
un pouco do despoboamento do rural. Falamos pouco, entón non sei se podemos retomar o tema aí. Decíamos que, dependendo das zonas nas que estábamos falando, ese despoboamento era máis ou menos acuciante, entonces non sei se o papel igual das administracións tería que ser un pouco máis potente nese sentido para evitar ese despoboamento. Bueno, creo que me toca a mí. Sí, directamente. Eu sempre digo que para evitar ese despoboamento, as administracións públicas temos que poñer a disposición da sociedade servicios públicos. E servicios cada vez máis calidade. Evidentemente, coxe unha parella nova que, bueno, vou barrer para a casa, que ven vivir a Friol, pois vai demandar servicios para conciliar a vida laboral co familiar, é evidente. Se dentro un concello, pois, dispós de servicios de madrugadores, do servicio de gardaría, de actividades escolares despois de sair do colexio, ludoteca, biblioteca, actividades durante o fin de semana para todo tipo de edades, evidentemente que esa parella vai decantarse por vir a sentarse a Friol estando a 10 minutos da capital da provincia. Por tanto, evidentemente que estou de acordo contigo que as administracións teñen que poñer o seu grande área en ese sentido para evitar ese despoboamento que están sufrindo en moitos territorios galegos. Pero eu creo que xa hai unha sensibilidade nese sentido dende as administracións, e falo a nivel xeral. Evidentemente, cada vez os servicios son máis caros, hai que recoñecer eso. Nos últimos 5, 6, 7 anos, pois, incrementouse as cuantías de todo tipo, non? Por exemplo, facer un centro sociocultural nunha parroquia, construílo de novo, hai 10 anos, valía 100.000 euros, ese mismo centro sociocultural, con idénticas medidas, construílo hoxe, vale o doble. Pero sí que é certo que creo que estamos facendo todos un esforzo económico nese sentido, non? Evidentemente que os obxectivos teñen que ser eses. Tratar de asentar poboación. Cabe destacar que tamén é importante sentar tecido empresarial, porque eu creo que deben ir da man, porque se hai tecido empresarial, hai posibilidades laborais para esa xente que se ven a sentar no rural, e eu digoche, pola experiencia que estou vivindo en Friol, que vamos por un camiño, como decía antes Paco, e vouche contestar esa pregunta. Sí. Eu creo que lle agarda un futuro moi bo ao rural galego. Rus? Eu diría que sin servicios non hai xente e sin xente non hai servicios. Entón, esa roda ten que romper en algún sitio, non? Entón, tú se das servicios tanto públicos como privados, que serían as empresas que che permite a xente vivir no rural, asentar o seu proxecto de vida ali e non terse que ir á capital de provincia ou á cabeza de comarca, si che permite asentar esa xente aí. Vai ter moita máis calidade de vida, volvemos á pandemia. Eu podía facer unha vida relativamente normal e os meus compañeros de traballo que vivían en pisos non. Entonces, eu creo que tivemos esa oportunidade, a xente viu uno, pero claro, tes que dar unha serie de servicios para que a xente se asente, viva, perdure e se manteña no rural, non? Sí, totalmente de acordo con eles, pouco que añadir, que ao final unha cousa vai da man da outra, non? Se non ten servicios, pois ao final toda a xente que se vai a sentar no rural pois non o fará porque non ve a oportunidade de poder ter a súa familia pois coas características de vida necesarias para levar a cabo moita, falaba, o tema de guarderías, escolas, de temas socioculturales, de ocio, todo vai en referente a cando te queres asentar. A día de hoxe dependemos moito de mão de obra allea en certas zonas, máis ben estranxeira, toda esa xente que ven pois necesita tamén un modo de vida como que temos nós e ter todas as posibilidades para poder asentarse. Entón, bueno, creo que totalmente de acordo co que dicen e creo que nese ámbito hai que traballar para poder optimizar todos os concellos e todas as localidades con medios dentro do posible para poder ter un medio de vida bon para que se asente no rural, non? Estamos, creo que, chegando ao final. Ezequiel Orol estános gobernando a parte técnica. Ainda nos quedan uns minutos, verdad? Moi ben. Perfecto. Pois entonces quédame unha pregunta. Estamos vendo, insisto, na parte máis positiva, que o é, e as explicacións que nos dan os convidados. Ainda quedaría outro exemplo que creo que sería importante na provincia de Lugo suliñar. Estoume a pensar na zona sur da provincia, o sector do viño, bueno, tan ben armado nos últimos anos, verdad?
A pregunta que lle quería facer a José Manuel Rus, e por ende tamén o resto dos convidados, é, por exemplo, o exemplo da Moesmo. A Moesmo é unha feira de mostras onde o sector gandeiro está aí, onde podemos ver a chavales, a nenos casi, non? Coidando do gando e de todo isto, non? Ten repercusión a Moesmo e, polo tanto, tamén outro tipo de feiras para asentar ese tema do rural? Axuda moitísimo. É dicir, eu acordo nos primeiros anos que estaba na Moesmo, era moi complexo traer gandeirías. Hoxe é moito máis sinxelo, porque a vida mellorou, é moito máis fácil, pero creo que tamén hai moitos gandeiros que se sentiron ou se senten hoxe moito máis orgullosos da súa profesión que ao mellor hai 30 anos. O que falaba antes Andamil ao principio de que nos decían, moitos pais decían os cativos estudia e vaite. Eso hoxe mudou totalmente, é dicir, o que falábamos moitas veces ao longo de todo este rato, non? Son empresarios, é unha calidade de vida, tes a tua empresa e funcionas. E si é verdade que a Moesmo, por exemplo, contribuiu, creo, moito a que a xente nova vexa que o negocio que tiñan seus pais ou seus avós vale para vivir, podes ter unha calidade de vida, estás na tua casa, entonces podes vivir ben, é dicir, sin maior problema. Collen o gustillo, non se van, ven que son admirados pola xente, que a súa profesión gusta, e despois, con actividades como de xóvenes manexadores, e ora o de peladores novos, que os vas collendo o gustillo, van participando, eles a súa vez lles gusta máis o que ven, a súa profesión. Despois, como o ano anterior, non? No 2024, que cos 3 concursos que hai en Galicia, os 6 mellores rapaces que quedaron a nivel galego foron ao concurso europeo e gañaron. Iso tú dícelo hai 30 anos que 6 rapaces de Galicia van ir a un concurso europeo e van gañar e algún ao mellor se te rí. E hoxe cando dices, todo o mundo estamos orgullosos desos rapaces porque esos rapaces van a ser o futuro. Incluso, que se me permite, na última edición, até houve petición de man, non? Tamén. De un rapaz de 23, creo que ten, e a rapaza 24. Sí. José Ángel de Sandamil, vedes... Un pouco por enlazar co que me toca tamén como colaborador na Moesmo, a parte que nos toca do concurso de Africor Lugo, e o que estamos traballando tamén, que como presidente da Federación Frisona Galega, pois traballamos cos mozos para facer escolas que, por exemplo, agora van a empezar no mes de xulio para xóvenes como campos, pero relacionados co sector gandeiro, non? Para preparar, domar animales, manexalos e todo eso. Toda esa xente, pois, ao final acaba collendo máis gusto ao seu modo de vida. Os seus pais tamén nos inculcan un pouco a que vayan e aposten por eso, e con todo eso pois estamos fomentando que teñan máis gusto polo sector tamén, non? Entonces, bueno, trasládase a Moesmo, a Feiradeza, a Gandagro, a todos estes concursos que tamén poñemos un pouco en competición para que eles mesmos se demostren e se poñan límites para poder cano a ano pois mellorar, e, bueno, pois deses concursos, pois é o que dicerlo, sacamos os 6 millores que foron a Bruselas a competir a nivel mundial, foron campeóns. Volverán este ano os 6 millores deste ano, e, bueno, non é fácil gañar porque hai xente moi preparada, pero eso quere dicir, igual co que falábamos anteriormente das explotacións, que aquí temos xente tamén moi preparada, temos moi boas explotacións, e temos que seguir un pouco pois fomentando todo eso, traballar coa xente nova, inculcalos a que sintan amor e tal polo que fan, polo que fixeron seus avós, seus pais, e que o modo de vida pois é o ideal para vivir, aparte de vivir nun entorno limpio e saludable, pois creo que ao final pois hai que traballar con eles e que isto siga, que ao final é unha roda e sin a xente nova pois non somos nada en calquera dos sectores, non? Alcalde, se quere pechar, obviamente xa sei que vai facer algunha referencia á feira do queixo e do pan que ten ali, non? Pois non, vou falar en ámbito máis xeral. Bueno. Sobre todo ao fío do que vostede dicía inicialmente, co Ribeira Sacra. Eu creo que as feiras de produtos agroalimentarios, sobre todo a feira do viño, de varios do territorio da Ribeira Sacra, pois conlevou a dar a coñecer os municipios que aglutina hoxe a Ribeira Sacra.
E eu creo que parte desa explosión turística que tivo nos últimos anos é en parte a esas feiras que se viñan celebrando durante os últimos anos promocionando esos produtos e promocionando en definitivo o territorio. As feiras, aparte de promocionar, a Moesmo promociona o sector agrogandeiro, a de Friol promociona o sector agroalimentario, pero eu creo que aparte de promocionar diferentes produtos e diferentes sectores, axudan, son plataformas idóneas para promocionar os municipios, porque eu estou seguro que hai 30 e pico anos Friol prácticamente non era coñecido. Cando empezou a Feira do Queixo e se empezou a promocionar esa Feira do Queixo, pois tamén promociona o resto do municipio, dalo a coñecer. Pois a Ribeira Sacra eu creo que pasou o mismo. Parte do éxito que ten actualmente, do éxito turístico que ten actualmente, parte debello ás diferentes feiras de diferentes municipios que se foron celebrando nos últimos anos. Bueno, como vemos é un tema moi amplio e se cadra cabería ter outra edición tratando este tema do medio rural, pero, bueno, se vos parece deixámolo aquí. Entón, ata aquí chegan estes diálogos Bacan. Eu quero agradecer principalmente a boa disposición dos nosos convidados, de Manuel, de José Ángel e de José Manuel, para estar neste encontro e tamén polo frutífero que foron as súas aportacións. A vostedes decirlles que, como sempre, teñen a disposición na canle de YouTube que a Fundación Bacan ten online todos os diálogos que imos realizando aquí. Vémonos moi pronto e podemos avanzar tamén que a próxima entrega destes diálogos versará sobre un tema moi actual que é a industrialización. Ata pronto e moitas gracias.